las 8. Hora dos aplausos. Sentes mellor, cara. Que tal te atopas? Cada vez mellor. E moito cho debo a ti. Grazas. Que tal está a túa familia? Imos tirando. Pero xa sabes, eu con Erte e a miña parella Amparo, dentro de pouco non teremos nada para levarnos a boca. Pero somos positivos e non queda outra que adaptarnos a esta situación. A rapaza que estaba no balcón é directora dun teatro. Perdeu moitos cartos con esta pandemia, pero aínda ten aforros para poder organizar un último concerto. Así poder axudar aos músicos que tanto axudaron a ela cando estaba enferma. Hola. Bos días. O teatro está pechado. Seino, tan só queria falar co director ou directora. Sabes se está aquí? Ah, pois son eu. Pasa e falamos. Eu tocaba en varias orquestras, pero esta pandemia levoume ao paro e agora busco traballo. Debido á situación actual, non estamos ofrecendo concertos. Sinto moito. É que non teño nada. Nin sequera un sitio onde dormir. Oh, pois, ocúrreseme que como o teatro permanecerá pechado, se queres podes empregar o vestiario como vivenda ata que atopes traballo. En serio? Moitísimas grazas. Non mo podo creer. Cando abras de novo teatro, tocarei para ti. Pasou o tempo. Esa mesma rapaza do balcón visitou a súa médica para convidala ao concerto que soaría no seu teatro, para que ela mesma experimentara os beneficios da música na saúde. Bos días, veño para a revisión. Lucía, verdade? Sí, son eu. Véxote moi ben, melloraches moitísimo. Sí, dende que saiu meu veciño a tocar no balcón, me lloro cada día. Non sabía que tiñas un veciño músico. Sí, é trompetista, e quedou sen traballo por mor da pandemia. Entón, insinúas que me lloraches grazas á música? Sí, sí, podo confirmarcho. Moi interesante. Pena que eu non teña un veciño así, porque estou moi estresada e me viría genial. Pois, podes vir ao concerto que programei no meu teatro a próxima semana. É o primeiro que teño dende o confinamento. Encantaríame, ademais, nunca asistín a un concerto de música clásica. Serás a miña convidada especial. Vémonos entón alí. Por certo, supoño que hoxe me das o alta, non si? Por suposto, estás estupenda. Chao. Chao. Pois, que ben acompañaches. Estou sorprendida do talento que tes. Grazas, ti tamén cantas moi ben. Disfrutei no moito. Ola, podo pasar? Sí, claro. Veño a felicitarvos. Gustoume moito o voso concerto e pasoume todas tres que tiña. Puiden relaxarme un montón grazas a vos. Son médica e teño moito traballo no hospital. Que hospital? Porque estoy cantando en varios después de que cancelaran toda a miña tempada de ópera, así que decidí facer obras benéficas axudando a curar a xente. Que interesante.
Que che parece se te pasas polo hospital de mozón de traballo? Perfecto, así o farei. Que ben que atopaches algo que facer. A verdade é que eu non teño moitas opcións con tremendo contrabaixo. As orquestras onde tocaba están paradas e vou buscar traballo no estranxeiro. Menos mal que son nova e non teño unha familia que manter. Bueno, que saibas que aquí tes unha amiga. Agardo que sigamos en contacto. Por suposto. Gustou vos o concerto? A médica gustoulle moitísimo, ata o punto de liberarlle todo o estrés. Así pois, convidou a cantante para visitar a UCI do seu hospital. Mire, perdoe! A doutora Candela? Vale, grazas. Hola, Candela. Lembraste de min? Home, claro. A rapaza que cantou no concerto os xoves. Pois veño para contarche que estive cantando arias de óperas polos hospitais, xa que suspenderon toda a miña tempada de concertos. Sorprendentemente, as pacientes melloran, e moito, e supoño que querrás probalo aquí no teu hospital. Por suposto, non se me ocurrira. Pero decateime no teu concerto que eu mesmo melloraba coa vosa música, polo que, por que non os pacientes? Eu encantada, dime como o facemos. Mañá, ás 11, che levo a UCI. Xa pedín permiso á sanidade. Carai! Na UCI... Pois... Iso sí vai ser duro. Xa verás que nunha semana libera respiradores. Xenial. Ata mañá, entón. Estou deseando velo. Para rematar, contareivos que tivo que facer o trompetista para sacar adiante os seus fillos. A música mantén sanas e felices as miñas vacas, que producen así máis leite do habitual. Grazas, pequeñas. Esta chega tarde, incluso dándolle clases na casa. Outra vez a clave incorrecta. Agora o profe pensará que de novo chego tarde. Aí está. Hola, Nair. Que tal esta semana? Ben, pero fastidiada por iso de non poder sair. Que tal estudaches? Costoume bastante con este xilófono. A ver, non miro. Máis arriba, á esquerda, máis lonxe... Que? Pero que é iso? Un xilófono, profe. Iso é un xilófono de preescolar. Iso non vale. Pois xa me dirás que fago entón. Agarda un momento. Non lle faltan placas. Somente mi e sol. Que? E puideches tocar Beethoven? Si, si. Mira, xa toca agora. Mi, sol, sol. Sí, que pasa, Inara? Profe, que baquetas tiña que empregar? Vermellas ou azuis? Xa non me lembro. Pero se temos clase mañá. Dame que non estudaches entón, verdade? As azuis, non lembras que che dicen azul como ceo? Pero que despiste. Ah, vale. Pois ata mañá as 5. Dixenche que menos cuarto. Hola, hola. Xa colgou. Nair, estou contigo de novo. Profe, non te escoito. Que dis?
Estuda de novo a peza, pero no teclado, non empregues ese xilófono horrible. Que dis? Non entendo. E tamén estuda a caixa. ¿Cómo? Eso sí que tiñas na casa, non si? Repite, por favor. Que estudes no teclado e que traballes caixa tamén. Bueno, profe, que non te entendo nada. Así que, ata a semana. Hola, hola. Outra que colgou. Bo día. E vostede, Xian? Profe Perco? Sí, son eu. Boas tardes. Son o conselleiro de Educación. Chamo para dicirlle que ten que aprobar este curso a todo alumnado. Chao. Noooooo!